Bueno, moitos e moitas a sabedes que o viernes 3 e sábado 4 de febrero de 2023 pola noite no disco pub Club Verbena en Jodos Cala hubo unha actuación de unha chica estuvo ali actuando Miss Joiana Bianca, recién chajada do Brasil. Do Brasil, bueno, fazendo un baile estritis. Ela cumpliu co seu traballo, cumpliu co que eh, me manda de fateo ou co que sea. Ela cumpliu. Porque o debate estuvo ali o sábado. Hasta que me saliu un momento, mira. Porque moito para ti, moito. para ti, pode falar moito, pero jeito xa por lá. Non. Eu se falo, é porque estou ali mirando. Non é máis. Pois a chica, unha maravilla chica, unha excelente persona, incluso, se que quiso sacar unha fotos con mi hijo, eu decidi sacar fotos con se decidi sacar fotos con encantadamente, pero pois, aparte, a tua tamén como xa clientes, valeu cos clientes, unha excelente chica, unha maravilla de chica. Moa festa e todo, non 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 con problema. Unha chica estupenda. E de se hai a Argentina queira conocer en persona, que se pase polo Disco Paz Club Verbena, Já ha que que se pase polo que se pase por lo local, que tamén se pode tomar unhas capas, porque que non. Pero aparte parte de hubo unha chica que falou co hijo xo. No, non foi no local, eh? Foi mañán, por teléfono. Eh, o que pasa que non sei quen foi porque a que chamou chamou por vídeo chamada, pero a lista tapou a pantalla para que non me mirara a cara. Ah, carallo. Pues a carallo. Pájara. Pois chamou unha chica preguntando, preguntándome como podía ser, pa, como podía fazer para ser contratada para estar ali traballando con clientes. Oxe, xa dicen que é sistemas de contratación que non o levo. Si quere ser contratada para traballar no local, que fale co jefe do local. Eu os sistemas non levo. Ali, cada chica é responsable do que faja dentro do local. E cada cliente é responsable do que faja dentro do local. O que tema desa clase de contratación de chicas, ao iso, non levo. Vale po. Pois, moitísimas gracias a mi joiana Bianca, que ten en ao Brasil. Moitas gracias pola animación que puxo e polo ambiente que hubo. Esas a xa credes que non ten paixona, pasadevos polo disco plaz, disco paf, clú, verbena. Que tamén vos podes tomar unhas copas, coño.